Se queremos compartir carpetas en Windows XP e controlar os permisos para os distintos usuarios que se conecten ás carpetas compartidas do equipo, teremos que en primeiro lugar configurar o servizo de compartir carpetas de Windows para que se comporte de acordo ás nosas necesidades. Antes de nada, imos a configurar o explorador de Windows para que nos permita xestionar os permisos nas carpetas compartidas. No menú de herramientas, en opciones de carpeta, iremos á pestaña de Ver e desactivaremos a opción de utilizar o uso compartido simple de archivos. Desta forma activaremos un uso avanzado do sistema de compartición de archivos que nos vai a permitir poñer permisos para os distintos usuarios. En segundo lugar, será interesante entrar na ferramenta de edición de políticas de grupo que podemos arrancar co comando gpedit.msc e modificar unha política que atoparemos dentro da configuración do equipo en configuración de Windows, configuración de seguridade, directivas locales, opcións de seguridade. Aquí atopamos unha directiva que se chama acceso á red, modelo de seguridade e para compartir para cuentas locales. Esta directiva pode estar en dous modos: clásico, na que os usuarios locales se autentifican como eles mesmos, ou só invitado, na que os usuarios locais que intenten acceder a carpetas compartidas sempre van a estar autentificados como se fosen un invitado, e desta forma non terán os permisos que lle asignemos na carpeta compartida como eses usuarios. A nos interesará activar o modo clásico, na que os usuarios locais se autentifican como eles mesmos, e desta forma os permisos que teñan sobre a carpeta serán os que estarán activados. Utilizaremos o modo clásico e aceptamos o cambio nesta directiva. Xa podemos compartir a carpeta seleccionando a carpeta que queremos compartir e co botón dereito seleccionando a opción de compartir e seguridade. Seleccionaremos a opción de compartir esta carpeta e dende aquí podemos acceder á modificación dos permisos que se aplicarán sobre este recurso compartido. Podemos poñer permisos de lectura, modificación ou control total sobre distintos usuarios e grupos deste equipo. Por exemplo, desta forma todos os usuarios poderán ler e cambiar o contido desta carpeta. Sin embargo, hai que ter en conta que nunha carpeta compartida haberá dous niveis de permisos. Por un lado, os permisos do recurso compartido e por outro lado, os permisos propios da carpeta que atopamos na pestaña de seguridade. Para que un usuario poida facer unha acción sobre esta carpeta, deberá cumplir os dous requisitos. Deberá estar autorizado polos permisos do recurso compartido e estar autorizado polos permisos que se especifican nesta pestaña de seguridade. Por exemplo, neste caso, tamén todos os usuarios teñen permiso de modificación sobre esta carpeta. Pulsamos no botón de aceptar e agora a carpeta aparece cunha man debaixo do icono da carpeta, o que nos marca que esta carpeta xa está compartida. Podemos comprobar, por último, no panel de control que o firewall de Windows ten activada a excepción do servicio de compartir archivos e impresoras. Esta opción se activa automáticamente en canto se comparte unha carpeta ou impresora, pero pode ser conveniente comprobar que esta excepción está activada para que se poida acceder de forma remota ás carpetas compartidas deste equipo.